Desmuteame entón. Pois perfecto. Comezamos entón. Bueno, vamos alá. Benvidas e benvidos a todos a miña presentación. Vou intentar que salgamos unha tarde intensa delas, non ser moi chapazo. Basicamente vou a facer dúas teses fortes, entón vou vos contar un pouco así rápido de que vai ir a cousa. Entón, primeiro, o que vou facer é presentar un dilema que se ten tratado en ética de poboacións, en ética reproductiva, un dilema clásico moi importante que non se ten conseguido solucionar. Entón, vou explicar un pouco cal ten sido a posición que usualmente se ten dado, ou a perspectiva, mellor dito, que se lle ten dado a este dilema, eu vou a intentar dar unha posición novidosa e diferente, que creo que resolve o dilema. Esta vai ser a miña primeira tese forte. Despois, vou considerar unha tese máis xeral. Finalmente farei unha conclusión así un pouco a modo de resumo, pero como son cousas complexas, vou ir facendo recopilacións a cada pouco. E xa, por último, vos deixo un pouco de bibliografía, porque quen queira mirar algún tema en específico pode interesarlle, non? Entón, como vai ser algo tal, vamos a ir comezando xa, non? Entón, o primeiro é presentar este dilema. E antes de presentar o dilema, creo que cecais para aqueles que non teñen un bagaxe moi amplo dentro de ética ou de moral, porque tampouco vou falar de nada excesivamente complexo, igual considerado facer un par de apuntes introductorios. O primeiro é dicir que a ética de populacións trata basicamente de como deben ser ou cal é o valor que teñen as poboacións, se as poboacións son boas ou malas, como deberían ser, canta xente debería existir, etcétera, etcétera, non? Por se alguén non está moi familiarizado con este tipo de disciplina. Outra consideración que creo que de recibo dicir agora é que eu vou falar de dous planos sin distinguilos moi claramente, que son o normativo e o evaluativo. O plano normativo en ética basicamente dinos ou fálanos sobre o que debemos facer e o que non debemos facer, sobre o que está correcto e incorrecto. Sen embargo, o plano evaluativo dinos o que é bo ou malo. Non necesariamente estes planos teñen que coincidir, pero para a miña presentación non vai haber ninguna distinción. O que é correcto no plano evaluativo é correcto no plano normativo. Só é importante que estes planos son distintos e hai que terlo en conta tamén para que non ten familiaridade con esta disciplina. Para a miña presentación, como digo, ambas cousas son iguais, entón, porque van da man, entón non entramos máis nisto. Entón, asumide eso, por favor. Entón, entro xa a primeira cuestión, a primeira tese, non que como ten sido enfrontado e enfocado este dilema dentro da ética de populacións, que se ten chamado, ten tido variacións, pero en xeral o nome ten sido algo semellante a nena feliz e a nena desgraciada, non? E este dilema tense enfocado na perspectiva de razóns impersoais e razóns relativas a persoas. Entón, a miña tese é que este enfoque é errado, no seu lugar hai que facer unha enfocación en base a posicións simétricas e asimétricas. Entón, antes de desenvolver esta tese, creo que é axeitado presentarvos o dilema para que entendades o que pasa nel, entón vamos a hilo, non? Esta é a primeira parte do dilema. Neste dilema temos, digamos, dous experimentos ou dous escenarios posíveis. O primeiro é o da nena feliz, non? Neste escenario temos unha parella imaginaria que podería ter unha nena. Para eles, ter a nena non implicaría demasiado sacrificio na súa vida. Terían un pouco menos de tempo para eles, etc. Pero a nena tería unha vida increíble, non? Que é o que se marca cas barras, o valor da vida de cada individuo. Entón, como vedes, a idea é que a nena posible tería esta vida increíble que non tería se a parella non decidira procrear para traela ao mundo. Entón, aquí ocorre que a maioría da xente, non? E esta intuición, digamos, está moi consolidada xa en ética de populacións, en este tipo de área,
pensa que non hai un deber ou unha obriga de traer a nena feliz ao mundo. É dicir, a parella se desexa, pode traela e iso pode ser bo, pero non ten por qué. Entón, isto a maioría de xente considera moi intuitivo. De feito, un famoso autor chamado Jan Narveson, digamos que popularizou, e é moi citada, a súa idea de que somos neutrais en torno a traer xente feliz ao mundo, pero estamos a favor de que a xente que xa exista sexa feliz. Mas ocorre algo curioso, que cando analizamos un caso que parece análogo en todos os sensos relevantes, temos unha intuición contraria, que é este caso da nena desgraciada. Aquí temos de novo unha parella imaginaria que pode procrear, pero neste caso ocorre algo distinto, que é que esta parella, en lugar de, digamos, estar igual, ser indiferente ou un poquinho peor, recibiría un gran beneficio por traer descendencia ao mundo. O que ocorre é que a súa descendencia tería unha vida, digamos, má ou chea de sofrimento debido a, digamos, debido a calquera cousa, a enfermidade ou calquera variable, non? O importante é esta idea de que a parella recibiría moito máis beneficio do que a vida da nena tería, que sería miserable, é dicir, sería pior que non haber existido ou morrer. Entón, basicamente vemos este contraste entre dous casos que parecen análogos, iguais en todos os aspectos relevantes, mas as nosas intuicións non encaixan, non? Entón, isto como ten sido tratado? Como se ten intentado explicar esta diferencia nas nosas intuicións? Pois, xeralmente, tense apelado ao que se chama visións relativas a persoas, ou visións que defenden razóns relativas a persoas. E dentro destas visións, podemos distinguir visións estreitas e amplas. Mais esta distinción non é relevante para o que eu vou decir, entón só vos la digo para que teñades en conta, e voume centrar só nas visións estreitas, que son as máis usuais. O que nos din, desculpade, as visións estreitas, é que temos que priorizar os intereses de certos individuos en virtude de certas características. Entón, hai dous tipos de visións estreitas, as temporais e as modais. As temporais din que hai que priorizar os intereses dos individuos en virtude do momento no que existen. E unha das máis comuns, e que me parece que podes entender facilmente, e vos pode resultar intuitiva, é a que se denomina presentismo. Que o presentismo basicamente o que nos di é que aqueles individuos que existen no presente teñen que ter os seus intereses, digamos, favorecidos fronte a outros individuos, quero dicir, que vivirán noutros planos temporales, individuos futuros, pasados, etc. Non, outra opción, en vez de ter unha visión temporal, é ter unha visión modal, que é unha das visións que máis comúnmente se ten usado para este dilema que acabo de presentar. Que a visión modal, a diferencia da temporal, o que insiste é na tipo de existencia que teñen os individuos nos escenarios, en lugar de no tempo. É dicir, se son actuais, se son meramente posíveis. Actual quere dicir que existes no mundo como tal, que te actualizas no mundo. Un individuo posible non chega a existir, ou pode chegar a existir, pero todavía non é, non? E o actualismo, que é un tipo de posición relativa a persoas, modal, pois tamén parece moi intuitivo, non? Porque parece que ten sentido priorizar os intereses de aquelas persoas que vivan, aquelas que non vayan a vivir, quero dicir, non parece moi que teña moito sentido telos en conta. Mas isto ten dificultades, porque, como vemos en certos casos, o dilema que acabo de presentar é un exemplo claro deles, estas posicións forzan a dicir que a parella tería que ter os seus intereses, digamos, priorizados en ambos casos. E iso non é o que queremos defender. A maioría pensamos que, no caso da nena desgraciada, a parella non debería traer a nena ao mundo, porque a súa vida estaría chea de sofrimento, non? Temos esta intuición que non é igual para os dous casos. Entón, as visións estreitas non consiguen resolver este problema, porque nos forzan a aceptar eso en relación á parella. E outra opción podría ser aceitar unha visión impersoal que, en lugar de centrarse nos intereses das persoas, se centra máis no valor dos escenarios, mas se volvemos un segundo atrás,
por unha banda, a maioría das visións impersoais máis comuns, un exemplo que vos sonará moito é o utilitarismo, porque soe ser unha das posicións que máis ten sido defendida e criticada por esta característica de impersonalidade. O utilitarismo obríganos a aceitar que no caso da nena feliz sí que a parella ten o deber de procrear porque o valor total do escenario é maior cando se ten a nena que non. E se vamos agora a nena desgraciada, vemos de novo que se o valor que reciba a parella en comparación co escenario no que non ten a nena é maior en total, porque o sofrimento da nena non é tan grande ou non é para tanto, de novo, as posicións impersoais, as máis relevantes, como o utilitarismo, fanos tamén ter que aceptar que esta parella, digamos, non é mau ou non é incorrecto que traen a nena ao mundo. E isto a maioría pois, non lle casa moi ben, non ten unha intuición contraria en torno a isto. Entón, volvendo a onde estábamos, vemos como ningún tipo destas posicións pode explicar moi ben esta diferencia nas nosas intuicións. Entón, hai outra opción que presentei rapidamente antes, que é a de, a que vou defender eu, que é poñelo en termos de posicións simétricas contra posicións asimétricas. Entón, explico-vos un pouco de que van estas posicións, así rapidamente. As posicións simétricas defenden que, dada unha correlación entre valor e desvalor, valor e desvalor contan exactamente o mesmo. Cun exemplo entendedesme moi fácil. Imaginade que temos 10 unidades de valor e 10 unidades de desvalor. Se temos unha posición simétrica, a posición simétrica vai nos dicir, se contan exactamente, tes 10 unidades de valor, 10 unidades de desvalor, valor total igual a 0. O que nos di unha posición asimétrica é que, dada esa mesma correlación, é dicir, seguimos co mesmo exemplo, ben o valor pesa máis que o desvalor ou o desvalor pesa máis que o valor. No caso das primeiras posicións asimétricas, non teñen sido defendidas en ética porque teñen consecuencias moi contraintuitivas. Entón, quedadevos ca idea que o único tipo de posicións asimétricas que teñen sido defendidas para resolver este tipo de casos, problemas en ética en xeral, son posicións asimétricas negativas, que priorizan o desvalor por riba do valor, porque non teñen estas complicacións contraintuitivas. Non vou entrar niso porque sería moi complexo e non temos tempo para todo. E ademais isto é non é en exceso relevante, é así, xa está, un pouco. Entón, que ocorre con esta contraste? Digamos que a maioría da xente ten intuicións que son simétricas por unha banda e, como vimos, ten a intuición neutral en torno a traer a nena feliz ao mundo, pero ten a intuición contraria en torno a traer a nena desgraciada ao mundo, non? Entón, vimos por que estas tres cousas non son consistentes, porque ou ben sacrificamos unha intuición ou ben sacrificamos a outra, pero ambas non poden ser, porque por o mesmo caso nos dan unha resposta diferente. Mais ocorre unha cousa, que se aceptamos unha posición asimétrica que dé máis peso ao desvalor que ao valor, podemos explicar por que non é bon ou por que non é correcto traer a nena desgraciada ao mundo, pero por que sí que podemos ser neutrais en torno a traer a nena feliz? Porque se o desvalor ten máis peso que o valor, pode haber razóns de peso para non traer a nena desgraciada, pero non razóns de peso para traer a nena feliz, non? Mas aquí ocorre unha cousa, non? Que defender a asimetría por isto sería o que se ten chamado usualmente na filosofía e na teoría en xeral unha solución ad hoc, non? Que é a apelación a unha teoría simplemente porque resolve un caso, non? E isto entendedelo fácil cun exemplo, que isto é como parchar a roda da bici, non? Que é un pouco o que é unha solución ad hoc. Ti pos un parche e parece que funciona a cousa, pero se a roda da bici se empeza a romper polos outros lados, vaise todo ao tacho, non? Entón, o que necesitamos é unha solución máis sólida. O que necesitamos é explicar a asimetría, digamos, dentro dun contexto máis xeral, para que poida non só dar conta deste dilema, senón de todos os problemas éticos que ten en xeral. Entón, esta foi a miña primeira tese, non? A idea de que a asimetría nos permite explicar as nosas intuicións no caso da nena feliz e a nena desgraciada. Mas agora vemos, por culpa da docidade,
desta solución que necesitamos inserir a asimetría dentro dunha teoría ética máis xeral. E aquí vai estar a miña segunda tese, non? Que é, vamos a ver como se podería facer isto e que tipo de teoría poderíamos estruturar, non? Entón, aquí hai dúas opcións. Poderíamos estruturar dentro dunha teoría axioloxía monista ou pluralista. Que defende unha axioloxía monista? Defende que só un valor en concreto, un valor específico, é o que é relevante a hora de tomar decisións ético-morais, non? Entón, este tipo de axioloxías ten un problema, que é que a maioría da xente ten unha moralidade que non encaixa con este tipo de axioloxías tan radicais que só se centran en un valor en específico. Mais as teorías monistas teñen o punto bo de que nos permiten dar solidez á nosa teoría, porque se temos un valor específico, podemos resolver, aínda que nos dé resultados contraintuitivos ou que non nos gusten en algúns casos, podemos resolver todos os nosos problemas éticos e morais, porque se nos centramos nun desvalor, estou asumindo xa en que necesitamos a simetría dentro das nosas teorías, porque eso foi a miña primeira tese, non, e un candidato, por exemplo, moi plausible para este tipo de teoría monista negativa, que sería o sofrimento, non? Se temos que reducir o sofrimento, temos claro que temos que facer en todos os casos. O que pode ser é que en algúns casos pode non gustarnos o que temos que facer ou resultarnos contraintuitivo, mas temos un punto sólido co que traballar, non? De embargantes, unha teoría pluralista encaixa mellor co tipo de intuicións que ten a maioría da xente, porque este tipo de teorías, axioloxías, asumindo que necesitamos, ou estamos falando xa de teorías negativas, o que fan é, digamos, dar relevancia última a distintos valores e desvalores. E isto encaixa mellor que a maioría de crenzas morais que ten a xente, porque a maioría da xente importanlle varias cousas, non? Que son de distintas cores, distintos valores, desvalores, como a beleza, o sofrimento, o benestar, etcétera, etcétera, non? Entón, claro, este tipo de axioloxía negativa ten esa bonanza de que encaixa mellor que a maioría das intuicións que ten a xente dentro da ética, mas ten un problema, que non nos permite ter esa solidez que tiñamos no caso do monismo, porque cando temos varios valores últimos en xogo, ocorre o que inevitablemente vai ocorrer, que en certos contextos vai haber conflictos que non son irresolúveis. E isto entendedelo moi fácil cun exemplo. Imaginade, por exemplo, o conflicto que soe haber entre o benestar e a autonomía, que son valores que moitas persoas consideran que son de relevancia última e básicos, non? Moitas veces non podemos ou priorizar o benestar e a autonomía dunha persoa á vez. Temos que elegir unha das dúas. Un exemplo moi claro é cando alguén fai algo que lle causa dano a si mesmo, como, por exemplo, fumar, conducir borracho, etcétera, etcétera, non? Moita xente toma decisións autónomas que non son as mellores para el ou para outra xente, e entón, ou ben respetamos a súa autonomía, ou ben respetamos o benestar del ou de outros individuos o que lle afecte. Pero non podemos respetar ambas cousas. Entón, para solucionar este problema dos conflictos, necesitamos resolver dous problemas que son moi grosos. Entón, só os vou enunciar aquí, porque isto levaría moito tempo. Digamos que é unha cuestión que estou investigando todavía e que sería moi a longo prazo porque é moi ambiciosa. Entón, só a comento por riba, que é o feito de que habría que resolver o problema por unha banda da comparabilidade de valores, porque se queremos decidir entre distintos valores nunha teoría pluralista, o básico é que podamos comparalos, porque eso permitiríanos justificar que valores escollemos. E por último, necesitaríamos o que eu lle chamo unha escala unificada non arbitraria, que eso permitiríanos situar a cada valor dentro, digamos, dunha estrutura sólida e unificada e, polo tanto, permitiríanos tomar decisións justificadas sobre que valores teñen máis importancia que outros e así poderíamos resolver os nosos conflictos. A pregunta que queda aberta é se é posible facer tal cousa dentro, digamos, dun eido pluralista ou dunha perspectiva pluralista negativa, non? Isto, digamos, que sería a cousa que está a investigar, porque realmente, tal como digo, pode que non pareza moi complexo, pero é moi complexo justificar e argumentar en favor da comparabilidade de valores e da escala unificada, porque hai unha serie de problemas moi gordos, non? Entón, vamos acabando xa, vamos resumir un pouco o que se dixo aquí.
O primeiro foi esta necesidade de aceitar unha posición negativa, non, unha posición que dé máis peso ao desvalor que ao valor, porque eso era o único que nos permitía solucionar o dilema da nena feliz e a nena desgraciada. E por eso xa falamos despois puramente de posicións ou teorías do valor e éticas negativas. Entón, despois presentemos un pouco como podía ser unha teoría negativa que resolvera non só este problema, porque tiñamos outro problema do ad hoc, mas outros problemas de ética, non? Entón, Parfit lanzou nos seus Razóns e Persoas esta idea dunha teoría X, que sería unha teoría unificada capaz de resolver todos os problemas que hai en ética de poboacións e en calquera eido da ética e da moral, non? Sería a teoría máis guai que se conseguiu, a mellor teoría que resolvería todos os problemas, non? Entón, parece que non este intento eu que deixei entrever dunha posición pluralista que conseguira resolver esos problemas, podría chegarse á teoría X. Mais tamén deixei entrever que non se logrou chegar a esta teoría e por agora a investigación que se leva feito en ética de poboacións, tamén noutros eidos da ética máis relacionada dos ca racionalidade, ca economía, etc., etc., non se están conseguindo resultados positivos, senón máis ben todo o contrario. Parece que a teoría X pode ser algo imposible. E, polo tanto, igual, esa idea de chegar ao pluralismo perfecto non se vai lograr e Parfit, máis que ter, digamos, razón, máis ben, igual pecou de demasiado optimista ou un pouco de inxenuo. Entón, que alternativa temos a esta teoría X? Non, vémola un pouco co contraste entre o monismo negativo e o pluralismo negativo. Que este contraste, e dai o título, digamos, da miña reflexión, entre utilitarismo e moralidade do senso común. Digamos que o utilitarismo sería esta idea de favorecer a perspectiva monista de solidez teórica e de poder resolver todos os nosos problemas morais, aínda que isto nos leve a sacrificar parte das nosas intuicións, porque moitas veces, cando, como vos dicía, priorizamos só un desvalor en concreto, como a nós nos importan máis cousas, etc., pois isto dá resultados non desexados. E o utilitarista usa o razamento de que, pois a veces a teoría dinos cousas que non nos gusta, pero como a teoría é o sólido e é o do que nos temos que fiar, pois hai que guiarnos na nosa hora de actuar con iso. Por outra banda, está a outra alternativa, que é dicir, no, as nosas intuicións son realmente o que está en xogo na moral, porque son o que nos dan a base a hora de actuar e pensar. Polo tanto, non podemos desbotalas así como así. E a teoría terá que adaptarse, non? Teremos que ir adaptando a teoría, aínda que iso a veces de problemas, de inconsistencias, de contradicións, temos que topar a forma, non, de encaixar un pouco eso, porque ao fin e ao cabo non podemos deixar as cousas sen resolver, queremos saber cal é a mellor forma de actuar, porque estas cousas teñen consecuencias de grande impacto en termos non só morais, pero tamén políticos, etc. Porque é importante estruturar as poboacións e saber cales son as mellores poboacións. Canto número de xente ten que existir, cal ten que ser a súa benestar, calidade de vida, etc., etc., non? Entón, esa pregunta que eu lanzaba no título de debería ser utilitarista, non? Que foi un pouco a atracción que lle puxen a esta exposición, non, doi unha resposta que algunha xente diría que é un pouco galega, non? Que é isto de sí ou non, porque non está moi claro que posición debemos favorecer, non? Porque o utilitarismo ten os seus argumentos, máis os argumentos que daría a posición pluralista, que sería que encaixaría mellor que a moralidade do senso común, tamén son fortes, porque abandonar as nosas intuicións implica cousas moi importantes e moi fortes, non? Entón, un pouco que a miña idea é que este debate non está resolto de todo, non? E entón, isto serían máis ou menos as miñas ideas, non? Dicindo con brevidade, parece que o básico é que necesitamos unha perspectiva negativa, mas non está moi claro como podemos encaixar esa perspectiva dentro dunha teoría xeral, porque temos estes problemas que presentei. Xa, por último, só quería decir unha cousa, que é que a simetría, hai outra forma de resolver o problema en torno ás posicións, digamos, que priorizan o desvalor, que é arguir en favor delas digamos, en terreo independente. Isto dixeno para o final, un pouco porque me parece que encaixan mellor, dicilo así, porque é outra
A alternativa, digamos que solidifica a primeira tese que eu fixen. Digamos que o último que dixen está máis relacionado coa segunda tese que fixen sobre posicións en ética xeral. Entón, hai dúas intuicións, digamos, morais que apoian a idea de que o desvalor ten prioridade, que é o feito de que a maioría da xente prioriza reducir o desvalor de algunha persoa ou o mal que está unha persoa por riba de aumentar o benestar de alguén que xa está ben. E isto, entendelo moi fácil como un exemplo. A maioría da xente cree que é máis importante, non sei, axudar aos pobres que temos en Santiago de Compostela mesmamente ou na Patagonia, en Argentina, por poñer un sitio, que axudar eu que sei, ao expresidente Donald Trump a que se compre un yate máis, non? Pois a Trump se lle vai ben na vida, a min que me importa iso, non? Iso é unha forma xeral que tende a pensar a xente e que lle dá, digamos, xeito á simetría. E tamén está o feito, que tamén está bastante aceitado en ética, aínda que cicais aquí algunha xente teña intuicións máis encontradas, de que moita xente pensa que non está xustificado danar un individuo para promover o benestar de outros, un individuo inocente, non? Imaginadevos, por exemplo, que algunha persoa aleatoriamente fora unha cámara de tortura extrema e mentras esa persoa están torturando aí horrible, pois o resto da xente vería o seu benestar aumentado en moitísima cantidade, non? Podería facer todo o que queira ese día, ir de viaxe gratis, teletransportándose, moitísimas cousas guais, non? Pois a maioría da xente cree que iso non é axeitado, non? E isto é outra, digamos, argumento en favor da prioridade e da reducción de desvalor ou das cousas negativas. E por último, tamén hai un argumento factual de peso, é dicir, de como é o mundo, que é o feito de que no mundo, por desgraza, o mundo é así, e hai máis desvalor que valor, non? É dicir, a maioría da xente, nós, cecais, non somos excesivamente conscientes, porque, aínda que temos os nosos problemas, e, por suposto, as nosas vidas non son sinxelas, estamos en constante incertidume, con retos, e cada quen ten o seu, que se di, non? Pois hai moita xente, non só persoas humanas, non? No resto do mundo, en calquera parte do globo, Europa, África, Asia, América, non? Que está mal, pero tamén outros individuos non humanos que tamén poden padecer e desfrutar e que viven en condicións máis, xa sexa pola industria alimenticia, por prácticas de entretemento, como nas feiras ou os circos, por poñer un exemplo, pero tamén a natureza que é un lugar bastante inhóspito no que os animais padecen enfermidades e outras cousas, non? E o feito de que hai desvalor no mundo e supera por moito, digamos, as cousas positivas que hai, pois tamén é un argumento de peso porque eso fai que, digamos, a priorizar a reducción do desvalor sexa moito máis útil ou efectivo que aumentar o benestar, porque eso, por como é o mundo, por desgraza, funciona mellor, non? Esta sería un pouco a idea coa que quero acabar, non? Que moitas veces esquecemos, por como somos tamén os nesos que temos, non podemos evitar ser humanos, non? Ter un tipo de cognición humana, porque ao fin e ao cabo somos animais tamén e temos o cerebro estruturado de certa maneira, non podemos evitar pensar de certa maneira e a veces esquecemos, non? Como é o mundo aí fora, non? Como son as cousas para outros e outros. Iso é a miña idea final, non? Que vos invito a cuestionar, a reflexionar constantemente sobre como é o mundo, a ter sempre unha perspectiva crítica, non? A pensar os argumentos e a pensar dúas veces as posicións que se vos presentan. Eu, na última instancia, o único que estou facendo, que é o que para o que estamos aquí, por isto se chama filosofía na rede, isto, non? Que vos estou invitando a facer filosofía, non? A que pensedes e repensedes unha serie de problemas cunha nova luz, non? Sopesedes os argumentos, as cousas que hai a favor e en contra, non? Cas ferramentas que tedes. E isto sería un pouco o que eu quería dicir. Por último, vos comparto esta pequena bibliografía que trata de estar toda relacionada co que eu contei, pero tamén vai máis a temas específicos, porque se por calquera cousa non vos interesou moito as miñas teses concretas, pero sí certas cousas sobre as que eu falei, como posicións negativas, como utilitarismo negativo ou utilitarismo propiamente,
aquí podedes, digamos, profundizar en cousas dese tipo, pois se vos chamaron a atención, pero o que eu defendín non vos chamou a atención tanto, quero dicir, perdón. Así, pois, igual vos é de interese podedes, digamos, afondar na vosa curiosidade ética. E nada máis, foi así un pouco introductorio, fun un pouco por riba, fun esquemático, cecais supuxen certas cousas, entón, agora temos a maravillosa rolda de preguntas na que podo intentar resolver calquera cuestión que non quedara ben enfiada ou calquera dúbida que teñades. Así que vos dou xa a palabra. Moitas grazas. Moitas gracias a ti por vir. Bueno, non sei se aquí da xente que está en Zoom ten algunha dúbida, se tedes levantada a man ou poñedea polo chat. Por YouTube teño unha, bueno, se, que empeza Amanda, e despois digo eu unha, e despois ten unha Carlos, que foi o teu compañeiro de clase. Vale, perfecto. Hola. Amanda? No, hola, Amanda. ¿Se me oye? Sí, ¿no? Bueno, sí, lo que portátil. Sí, ois, che ben. Lo que comentabas de que es complicado, o sea, que el pluralismo parece una cosa fácil, pero evidentemente no lo es. ¿Has visto lecturas por ahí de algo relacionado con teoría de la decisión y tal? Tipo, de alguna manera en la que se pueda, aunque no sea en el plano axiológico, pero sí en el plano postnormativo, que en teoría de decisión se puedan resolver pues decisiones, valga la redundancia, de tipo, pues, tal acción va a tener un valor esperado muy superior al otro, por tanto tal, ¿sabes? Como para resolver un poco cuando hay valores que no se pueden comparar, porque son inconmensurables o lo que sea. Sí, entendo a túa pregunta, Amanda. Yo no Pois tengo a ni- verdade é que non coñezo ningunha leitura, curiosamente, que especificamente trate o problema como puxeches ti, non? Que a mí é o que me parece interesante. Nese senso de, cando temos este problema que non podemos resolver, que é o da inconmensurabilidade, como actuar, non? Porque parece que aí hai unha clara indecisión que non se pode resolver. Si que a maioría da xente o que fai, como puxen os exemplos dos libros da Arrhenius, ou de Value Superiority, incluso Tenki e outros e compañía, un pouco asumen que a inconmensurabilidade é algo que a xente lle parece ben, non? Algunha xente pensa que non, que ao contrario, que a comparabilidade, digamos que é algo de perogrullo, non? Hai un claro debate. É un pouco como que se sigue actuando un pouco, aceitando que aí hai unha certa, digamos, contradición ou inconsistencia. Digamos que o que eu coñezo de teoría de elección racional que vai máis por acción, máis directamente o que dicías ti, non? De teoría do valor esperado, bayesianismo, en plan intentar evitar nesgos a hora de actuar, etcétera, etcétera, pero non vin a alguén con esa ambición, igual por descoñecemento, porque tampouco teño tantas leituras, claro, de intentar resolver este problema do pluralismo e ao mesmo tempo non intentar solidificalo dende unha teoría digamos, da decisión racional sólida e tal. Entón, por desgracia, non che podo axudar nese senso porque eu tampouco sei se hai algo deso, sexa porque non se fixo ou sexa porque o descoñezo eu, que é o máis probable. Vale, gracias. No, yo no tengo ni idea, o sea, de hecho se me acaba de ocurrir ahora porque he estado leyendo alguna cosa de teoría de la decisión, pero es súper complicado porque está todo muy enfocado a economía y tal, no hay mucho, o sea, no hay mucho de ética propiamente, ¿sabes? Hay lo que dices tú, teoría de la decisión racional y todo esto, pero yo creo que está empezando mucho, pero vamos, era por curiosidad. Y por ver si te parecía plausible, interesante o... Sí, de feito é que me parece super interesante. De feito, eu estou un pouco como a ti, pareceme extraño que ninguén intentara ligar este problema, non? Como que este tan separado, tan dividido, pero é iso, é o que distía, a teoría da elección soe se relacionar máis con rollos económicos e tal, e o outro, pois, vai máis, a Arrhenius e estes, pois, se centran máis na cuestión propiamente ética, entón, non hai que lle facer, basicamente. Ya.
Bueno, pois agora hai unha pregunta de Carlos que dice: claro, es que desde el pluralismo me parece jodidísimo no caer en una ética particularista como la de Wittgensteiniana. Claro, caso por caso, porque no hay dos situaciones iguales. ¿Qué dices al respecto? Claro, exactamente, eso veo moi ben, Carlos. Ese, digamos, é o problema que se intentaría resolver coa comparabilidade e a escala unificada non arbitraria, non? O que pasa é que non o expliquei moi ben, entón agora aproveito, xa que Carlos ten a dúbida, para explicar un pouco mellor, non? Que, basicamente, o pluralismo, como di Carlos, cada caso é un mundo, en moitas ocasións. E claro, non queremos caer nunha ética wittgensteiniana que basicamente o que nos di é que si faz o que queiras para cada caso, pero eso implica sacrificar a consistencia. A consistencia é algo que non queremos sacrificar porque é algo moi valioso das nosas teorías, porque implicaría moitas cousas que a moitos non nos gustaría aceitar, non? A moitos non nos gustaría aceitar. Entón, basicamente, esta xogada que ten sido dada por algúns, aparte por min, é intentar, digamos, aproximar as teorías pluralistas un pouco ao monismo, sen necesariamente reducir as teorías pluralistas ao monismo. De modo que, ao facer isto, da escala unificada e da comparabilidade de valores, podemos, de alguna forma, resolver consistentemente calquer caso ético ao que nos enfrontemos. Porque se podemos poñer todos os valores xustificadamente nunhas escalas en que sexan arbitrarias as nosas decisións e podemos comparalos, podemos explicar por que en cada caso tomamos certas prioridades, como, seguindo co exemplo que dicía antes, entre benestar e autonomía. Se poñemos unha escala e xustificamos por que o benestar importa máis que a autonomía en certos casos e en outros, pois, o contrario, e iso podemos xustificar dentro dunha teoría sólida, aí temos unha solución posible a non caer no particularismo wittgensteiniano que dicía Carlos, non? Mas a complexidade diso non é enunciar a tese como a estou enunciando eu. Iso é o sinxelo, non? O sinxelo é a solución. O difícil é idear unha forma sólida de chegar a ela. Porque cando intentamos aproximar as teorías pluralistas ao monismo, como estaba dicindo, nos topamos con un mogollón de problemas. Porque en certos casos sí que parece máis fácil resolver certos conflictos, pero aquí hai outros casos nos que é moitísimo máis difícil en moitas ocasións é prácticamente imposible. É o que un señor que se chama Charles Taylor chamaba, digamos, os contextos, porque dependendo de cada contexto, certa xente prioriza unhas cousas sobre outras, e estes conflictos parecen moi difíciles de resolver. Por exemplo, un marxista diríache que hai que priorizar certas cousas sempre por riba da autonomía, pero un liberal diríache que a autonomía vai por riba de certas outras cousas sempre, a autonomía e a liberdade. E parece que esos conflictos non son facilmente resolúveis, porque hai certas intuicións e certas razóns fortes a favor de unha cousa e certas razóns fortes a favor de outra cousa. E eso é un exemplo. Seguindo co marxismo, outro exemplo sería, por exemplo, o uso da violencia, que é outra cuestión que está moi ao debate, porque hai certas posicións que defenden que a violencia é permisible sempre que se utilice para outras metas ulteriores máis importantes, e outras posicións din que a violencia non é permisible en ningún caso, non? Isto parece outro debate que é moi complicado de resolver. Entón, eu eso enunciei un pouco como unha posibilidade, mas, como dicía, Carlos tamén, que basicamente creo que a súa pregunta iba por aí, que sexa resolúvel para as posicións pluralistas é unha cuestión que é moitísimo máis complexa e pode que o pluralismo non sexa capaz de resolver esta dificultade en ningún caso. Eu deixo un pouco aberta a veda a que sexa así, ou que Cecais haxe que aceptar o pluralismo incluso cando poida levar a este tipo de problemas, incluso se hai que facerlle algún amaño porque non caíamos nun particularismo radical, non?
Mais é unha cuestión complexa que habría que investigar máis. É que, bueno, hai bastante investigación sobre o pluralismo e tal, algúns intentos e tal, que na bibliografía había algúns deles que intentaban, digamos, sofocar estes problemas. Entón, basicamente, esa é a idea, que o que di Carlos ten bastante razón, se poderá solucionar, pode ser que sí ou pode ser que non. Por ahora a cousa apunta a que probablemente sexa imposible facelo dunha forma totalmente satisfactoria. Un tema ahora nos comentarios, bueno, que deu aí un rato, foi de que, bueno, pero en vez de hablar de consistencia, poderíamos basearnos en parecidos de familia. Aunque creo que aquí ya es influencia máis ben de Dancing. A ver, que o de parecidos de familia só un pouco a Wittgenstein tamén. O de parecidos de familia sería un pouco a idea, non sei moi ben por onde vai o comentario, que é o problema, pero polo que eu entendo, sería un pouco esa idea de, digamos, premiar un pouco a idea pluralista de que importan máis as nosas intuicións, e como vemos casos, a forma de resolver sería un pouco en vez de mediante consistencia, mediante similitude. Mas eso tería certos problemas, porque para casos complexos, donde non temos criterios sólidos, queremos criterios sólidos por un motivo evidente de que se a nosa teoría non dar resolto todos os problemas da mesma maneira, un contrincante da nosa teoría podría dicir, pero por que teño que aceptar a miña teoría? E non confrontar cas intuicións que teño eu, que son contrarias ás túas, a forma de que teño eu de entender a moral. Entón, o problema dos parecidos de familia é que, dependendo da familia en cuestión, para certa xente os parecidos da familia son parecidos para unha cousa e para outra xente son diferentes. Entón, a consistencia, digamos, que evita esta diverxencia, porque é un criterio sólido, é un criterio teórico, entón, aí, digamos, non hai posibilidade de debate, pero os parecidos de familia teñen certa forza apelativa, mas moita xente os cuestionaría por cuestións de que non serían tan parecidos como a eles, como dicía. Ahora hay una pregunta de Missy Fuster de Butcher, que la verdad, no sé si lo pronuncia bien, que dice, si se pudiera cuantificar los valores y hacer una escala unificada, no arbitraria, ¿no sería esta una especie de ley universal de conducta? Creo que estaría bien que nos expusieras la idea de libertad individual o de la voluntad con las que trabajas, indispensables para suponer una capacidad de decisión. Vale, voy a ir por partes. Despois, se non te importa, repites a segunda parte da pregunta, porque non me quedou moi clara. Pero vou a respostar o que dixo da escala unificada. Básicamente, entendeu no ben el, que esa idea de que, sí, é un pouco esta idea de que, por eso, digo que é unha forma de intentar achegar o pluralismo a teorías monistas como utilitarismo, que se podemos cuantificar os valores, non? E poñelo todo en claro, podemos tomar, digamos, decisións dunha forma clara, esquemática, e en última instancia sería exactamente unha forma de conduta universal. Mas non só, isto hai que telo en conta, non só a modo individual, que creo que a segunda parte iba un pouco por isto, pero xa entramos agora máis en profundidade, mas eu digo que non só a modo individual, cunha forma de conduta universal para cada individuo, que sí, mas tamén, isto é importantísimo, que creo que tamén é importante clarificalo, que esta é unha forma, digamos, xeral, de tomar decisións conxuntas. É dicir, estas cosas das que estamos falando afectan á hora de tomar políticas, decidir quen nace, quen non nace, que tipo de políticas se teñen que facer, políticas natalistas ou restrinxentes, non? Isto afecta a ese tipo de cousas. Entón, non é só unha guía última universal para a conduta individual, senón que o tipo de vida que temos en conxunto afectalle tamén en alto grau.
E non só as decisións presentes, senón como nos enfrontamos cara ás xeracións futuras, etcétera, etcétera. E aquí hai unha serie de problemas moi grosos nos que non poden entrar por evidentes limitacións e porque non encaixaba directamente co que eu digo, pero que son relevantes para o debate entre monismo e pluralismo sobre xeracións futuras e moitos problemas que hai aí. En última instancia, só quero remarcar que iso, teríamos a guía de conduta clara, se puderamos cuantificar e ter unha resposta clara. O problema é que as nosas intuicións son encontradas e hai moitos debates e non está moi claro que poidamos chegar a esa cuantificación perfecta, que é un pouco a idea da conmensurabilidade e a escala unificada. E entón agora intento solventar a segunda parte porque se me olvidou. Repítoche, creo que estaría bien que nos expusieras la idea de libertad individual o la voluntad con las que trabajas, indispensables para suponer una capacidad de decisión. Entendo, sí. Bueno, en xeral eu penso que a idea que eu teño de liberdade ou bondade non é ningunha idea original nin fora de serie. Básicamente creo que estou un pouco asumindo a idea básica de liberdade e bondade que ten a maioría da xente que se manexa en ética, que é un pouco... No, e aquí sería polémico, teria a falar un pouco aí. Hai xente que o basexa máis en teoría dos dereitos, outra xente fala máis do tipo de disposicións cognitivas, non? Da capacidade mentais e das disposicións mentais que ten os individuos, pero en xeral, digamos que un ser autónomo, digamos, é ese ser que é capaz de racionalmente tomar decisións por si mesmo, non? E despois a cuestión da liberdade, pois, é moi polémica, porque ao mesmo tempo non está esta cuestión sempre de fondo do determinismo e do non determinismo, non? De se podemos tomar decisións realmente libres, hai, digamos, unha distinción ou se realmente todos estamos ligados e a liberdade é unha ilusión que nos inventamos nós porque nos fai falta para facer sentido da forma na que vivimos, mas en xeral, digamos que eu aquí estou asumindo un pouco a idea de que sí que se poden tomar decisións éticas, porque se aceitamos un determinismo absoluto, non tería sentido siquera falar disto, porque non poderíamos tomar ninguna decisión nun senso nin no outro. Se todo está determinado xa, como algún filósofo decía, pois non paga a pena pensar sobre nada porque digamos, toda a historia física, etcétera, se vai desenvolver de certo xeito e non podemos cambiálo. Entón, nalgún senso restringido, estou considerando que non só os individuos humanos, senón outros tipos de individuo que tamén teñen unha conciencia relativamente desenvolvida a certos animais, poden tomar decisións nun senso no outro. Non digo que sexan totalmente indeterminadas, senón que se cae dentro dun determinismo, hai certas opcións a tirar dun lado ou do outro, non? Esta sería un pouco a idea que eu manexo, que é, por suposto, polémica e contestada. Bueno, pois así logo, non hai máis cuestións, polo menos agora, así que se van xa finalizar o día de hoxe as sesións. Sí, estuvemos casi unha horiña, eu creo que estivo ben. Se xorde algunha cuestión nos comentarios, podo teclearlle ou algo. Xa dixo Carlos que logo a verse contacto contigo e xa discutir. Pero bueno. Perfecto, pois encantado. Bueno, pois moitas gracias por vir e moitas gracias por vernos. Ata da mañá, que temos outras 3 conferencias.